Bueno, esta xornada sindical, a destrución das condicións de vida pola Unión Europea, queríamos encadrala en esa visión que temos de unha Europa desgastada políticamente e socialmente. Tamén aquí todos e todas sabemos que a crise económica está sendo unha excusa perfecta para os gobernos de España e os gobernos da Xunta para que apliquen entusiasticamente as receitas neoliberais da Troika. Acabar con o noso país, arruinar o noso povo, as traballadoras e aos traballadores. Roubanos dereitos laborais, baixanos os salarios, condenanos o desemprego e a precariedade, forzanos a emigración, espolian os nosos aforros, vulneran o noso dereito a unha vivenda digna, deterioran e privatizan os servicios públicos, negándonos a capacidade de producir. Eliminan dereitos sociais conquistados e moi especialmente os das mulleres. Agreden o medio ambiente, o territorio, acentúan a discriminación da nosa lingua, camiñan para unha maior centralización, recortan a democracia. Ao mesmo tempo, tentan criminalizar a protesta social e calqueira contestación social ás súas políticas pensadas para tornar os ricos aínda máis ricos, mentras empurran capas cada día máis longas da poboación á precariedade e á miseria. Dende a CIGA dimos e damos contestación social a todos eses ataques, prácticamente contestación social en todos e cada un dos ámbitos dos que fomos atacados por parte da Troika e por parte dos gobernos, tanto central como goberno da Xunta. Fixemos 4 folgas xerais, somos conscientes que temos que facer moito máis e iso, lóxicamente, require un debate e fórmulas diferentes e combinadas para que as nosas loitas sexan o máis efectivas posible. Non? Unha Europa en crise debe ser o papel dos sindicatos e ver cales van a ser tamén esas situacións ante o que hoxe aquí en toda Europa nos estamos a enfrontar. Non? Bueno, pois nos acompaña o noso secretario xeral, Suso Seixo, que vai a falar de segundo en esta xornada. Nos acompaña, por suposto, e queremos darlle a benvida a Ascor Wall, que bueno, é director da ampla campaña polo estado de benestar en Noruega, é asesor da Unión Noruega de Empregados Municipais e Xerais, foi vicepresidente da sección dos traballadores do transporte por estrada da ITF, Federación Internacional de Traballadores do Transporte. A campaña polo estado de benestar en Noruega é unha organización de defensa de políticas públicas progresistas e de reflexión, fundada en 1999 por 6 sindicatos para promover o estado de benestar como sistema político e as políticas a él asociadas. Oporse ao liberalismo económico e á privatización e reforzar o control democrático dos recursos da sociedade. Actualmente, unha alianza de 23 sindicatos e outras organizacións que representan 1 millón de membros dunha población de 5 millóns. Organiza a Confederación Anual de Benestar, a Conferencia Anual de Benestar. É autor de algún libro e documentos, El Movimiento Obrero Europeo, El Legado Ideológico do Pacto Social, e outro, por exemplo, como é o ascenso e a caída do estado do benestar. En ese, aí vaise mover e en eso vai a estar centrada prácticamente hoxe esta xornada. Entón, bueno, pois, sin máis, pasarlle xa a palabra o noso convidado, que, por certo, queremos darlle dende aquí a benvida, dende a Galiza, e, como non, a benvida tamén dende a comarca de Vigo, e que para nós, bueno, nos parece que, incluso antes de iniciar, que a súa charla
vai a ser unha charla moi interesante.